Galicia is an autonomous region in northwestern Spain. In medieval times, the Kingdom of Galicia encompassed much of what is today Portugal. Eu penso que en Galicia o que hai é un sentimento á terra que non hai noutro sitio. Non sei, eu penso que ven de lonxe, sabes, de heredado dos nosos pais. Entonces, o sitio, o verde, o mar, a pedra, o sentir da gaita, da pandeireta, eso se leva moi dentro, sabes? Os estranxeiros cando chegan aquí que veñen esperando outra cousa completamente diferente porque a imaxe que se vende de España fora é de toros e flamenco e chegan a Galicia e están esperando toros e flamenco e de feito incluso hai tendas que venden sevillanas e bonecas destas sevillanas e toros e cousas así, pero realmente non ten nada que ver coa cultura autóctona. A xente chega a Galicia e marcha sin coñecer a cultura autóctona e sin saber que Galicia é unha das culturas máis antiguas de Europa. It's a green, moist, rainy country where legends surround the mountains and the people have a way about them. There's a little light in their eyes. If you visit there, you'll see people dancing, you'll hear the singing, you'll hear the gaita, the bagpipes, you'll hear all kinds of music. But maybe the most essential music is the music of the Galician language. Alma de Galicia, porque se non hai galego, entón Galicia é como se fora outra cousa máis do mundo. A verdade, o galego é unha característica moi importante do noso país, de Galicia, refírome. Eu creo que se non hai galego, non hai Galicia. Gallego was used to create some of Europe's earliest literature. Today, this ancient, beautiful language is under siege. Conservative political and social pressure to integrate Galicia into the rest of Spain threatens to ultimately replace Gallego with Castilian Spanish. Me parece ben como está establecido pola lei, non? Temos o deber de coñecer o castelán, o dereito a utilizalo. O que creo que non está ben establecido é o galego, porque non temos o deber de coñecer o galego. E eu creo que toda persoa que faga a vida aquí e que este como membro deste país teña que ter o deber de coñecer o galego. Under the dictatorship of Francisco Franco, the Galician language and its culture suffered terribly. In his zeal to centralize control in Madrid, he tried to eradicate the Galician language. It was forbidden to be taught in schools. In fact, children were punished severely if they were heard speaking Galician. Empecé a ir á escola en Covila, de educación castelana. Entonces, en Nadal, fixeron un estallo de teatro con os nenos que gustaban primeiro de XB, muchísimo, 6 anos. Entonces, todos os nenos xa eran da vila, xa falaban castelana, e eu ainda falaba galego, ainda tiña ese problema. Entonces, fixeron un teatro e salimos todos os nenos, había outros rapazes facendo outras cousas e tal, e salimos todos os nenos e eran San José, la Virgen María e todos os nenos que iban allí, yo le traigo al niño, non sei que, non sei quanto, e a mí, a maestra, puxome de última facendo de nena pobre, porque falaba de nena. Entonces, eu tiña que ir ali, ainda me acordo hoxe, eu tiña que ir, eu como son tan pobriña, e non teño nada, traigo
visto paxariño, e atopei, e coidei, e unha cousa así. Entón, a historia é que acabou a representación, que estábamos todos os niños abaixo, todos contentos, tal, eu máis contenta que o chato. Entón, un profesor, eu estaba por ali, estábamos profesores, un profesor se acercou a miña profesora, a miña maestra, e dixo, ai, que lindos os niños, e tal, que tiernos e que tal, e non sei que. E o que máis me gustou foi a niña esta pequeñita que salió al final hablando gallego. E a miña profesora dixo, máis andaba, es que esta niña habla gallego en casa. Esta niña habla gallego en casa. E eu, que era tan pequena, sabes, este rollo que andares pequeno, que non entendes, pero me quedou grabado, para entendelo cando fora maior. Because its stronghold was the rural countryside, the Galician language was associated with poverty and with the lower class. Que a muller fina, a muller rica, era que falaba castelán. E hoxe en día, parece mentira, aínda se ve eso. Sí, pero é unha pasada. O sea, eu conozco xente, amigas miñas, que falan sempre galego, porque na súa casa lle enseñaron a falar galego. Falan galego e van a unha farmacia a pedir algo, van a unha tenda e falan en castelán, para ser mellor vistas. Moita xente inconscientemente ten o galego como unha lingua inferior. Inconscientemente, penso, é a miña opinión, claro. Inconscientemente. Hai unha, a mellor hai tres nenas que falan galego. Ven unha que fala español e as tres se pasan o español. E non, esa unha non se pasa o galego. Entón é bastante triste porque elas perciben eso, que as outras nunca se cambian, co cal o seu idioma debe ser peor, e entón para, non sei, para socializar, para conseguir amizades, conseguir relacións sociais con esas nenas e esas, bueno, español falantes, pois elas se pasan, porque de alguma maneira renuncian, desertan do que son, para poder pois estar ao seu nivel, non sentirse peor, non sentirse inferior, non sentirse menos. É un fenómeno que demostra a situación de diglose, a situación da cultura e do poder do grande que intenta absorber e asimilar a cultura máis débil. Calquera perda de diversidade pois é unha enorme perda, non? É dicir, nos referimos aos animais, pois a extinción de especies é algo a combatir, sin lugar a dúdas, pois, evidentemente, con respecto á cultura, a extinción de calquera idioma é unha perda irrecuperable. En fin, un idioma expresa ideas, sentimentos, formas de ver o mundo que non son equiparables ás de calquera outro idioma. Perder o idioma é perder toda esa singularidade cultural. O que teñen que crear unha situación de normalidade, de aceptación do teu, porque unha vez que aceptas o teu, valoras os demais. Today there's a wave of hope. Young people, people from all walks of life, people who love their culture, are coming together to preserve the traditions and the language of Galicia. Participamos en manifestacións e tal para porque si o galego se deixa de utilizar no ensino, pues seguramente se acabe perdendo. Home, perdelo é complicado, porque, bueno, mentres estemos nós... Non desaparece nunca o galego. Mentres as mulleres como a miña en Galicia, non? Eu falo galego. Eu falo galego. Eu falo galego. Eu tamén falo. Ti tamén falas en galego. Moi ben. Eu falo galego.